Romper unha xanela e facer unha ponte para arrincar un coche xa é historia. O roubo de vehículos profesionalizouse e con esta evolución España sitúase entre os países europeos con máis coches subtraídos. As cifras son alarmantes. Segundo o Ministerio do Interior, durante o ano pasado roubáronse 90 coches ao día no noso país. E non lle serve calquera coche. Hai uns en concreto polo que teñen devoción. Se tes un Ibiza, un Golf, un León ou un Focus, moito ollo porque pode ser o seguinte. O destino destes vehículos adoita ser o mesmo. Moitos desmontanse en talleres ilegais para vender as pezas. Outros utilízanse para cometer novos delitos e algúns acaban en países estranxeiros onde lles dan unha nova identidade para seguir circulando. En Galicia as cifras son un pouco máis baixas, pero non deixan de ser preocupantes. Cada mes desaparecen alrededor de 50 coches. Vigo leva a peor parte. No que vai de ano hai un roubo de coche cada 2 días. E a prensa dá boa conta delo. En febreiro, un cidadán portugués foi condenado tras roubar un coche en Santiago de Compostela e fuxir con el ata Madrid nunha persecución de película con disparos incluídos. En xuño, un vehículo de alta gama desapareceu no Pino e foi localizado meses despois en Ibiza. En agosto caía un grupo criminal responsable do roubo de máis de 50 vehículos para vendelos por pezas a Marrocos. E en setembro foron detidos en Vigo 4 ocupantes dun turismo roubado que intentaran extorsionar ao seu propietario, exixíndolle 1.500 euros a cambio do vehículo. Son só algúns exemplos dos numerosos furtos rexistrados ao longo deste 2025. O máis preocupante é que as vítimas raramente recuperan o seu vehículo. O 70% das subtraccións quedan sen resolver. Que podemos facer entón para evitar que nos rouben o noso coche? Pois iso queremos hoxe averiguar e ademais cun experto, Fátima, o que estamos vendo, co que te atopas, que ten nas súas mans un destes aparellos cos que nos poden abrir un coche en segundos, non? Efectivamente, estamos aquí con Adrián de Amtec no Polígono das Gándaras, aquí en Lugo, e está de lo vendo, efectivamente, como di Rocío, con este aparello que... Como definimos este aparello, Adrián? Isto é un detector de frecuencias que nos indica se hai algún produto electrónico no interior do vehículo. Agora mesmo estás dando aí, non sona? Este coche, en principio, non teríamos nada, ningún produto electrónico activo ao tal momento. Pero probamos a ver se... Aquí neste... A ver como funcionaría este aparello. Ti vai lle dando... Entonces empeza... Xa pitou? No, detecta algunha pequena frecuencia, eso debe ser pola cámara que temos aí, pero vemos que son frecuencias moi baixiñas. Entonces chegamos aquí, e aquí xa estamos decidindo que temos unha frecuencia altísima. Eso quere dicir que aquí no interior sí que habería un produto electrónico, ben sexa un móvil, unha tablet, un ordenador. Que neste caso, a ver que abrimos a porta, que se nos caia. Miraríamos aquí, e efectivamente... teríamos aquí agochado un teléfono móvil. Claro, dicimos que está detectando. Dicimos que está agochado, pero ese os ladróns, neste caso o aparello dalle igual. Exactamente. Neste caso, aínda que este aí escondido, somos capaces de recibir esa frecuencia que está emitindo o teléfono, unha tablet ou calquer dispositivo electrónico. É un aparello que dicimos que utilizan os ladróns. Que deberíamos facer nós como usuarios, como, donos de coches, para que non nos rouben? Pois o principal é non deixar ningún produto electrónico dentro do vehículo. Nin agochado, dicimos. Nin agochado, ainda que quede, imaginámonos, nunha guantera que o deixamos para ir a calquer sitio, e son capaces de saber se hai ou non un dispositivo electrónico ou non. E outra opción sería ter un equipamento, unha alarma, un sistema profesional no cal esteñamos pendientes e sepamos no momento que entran no coche que nos están asaltando. Claro, non podemos facer outra cousa que eso, deixar todo ben amañado, e para que nos roben o coche tamén tampouco non... No, neste caso, eso, con ter un sistema de alarma que no momento que intenten a manipular a cerradura ou tal, xa nos avise, salta unha alarma, lógicamente o ladrón nese caso vai, tamén se pon nervioso nestes casos, entonces, pois, poder seguir mirando ou escapar, lógicamente non normal é que escapen. Esperemos que sí. Gracias, Adrián, por atendernos. Pois xa sabemos, moitísimo cuidado en deixar calquera cousa e menos aparellos electrónicos dentro do coche. Correcto. Moitas gracias a vos. Chao, chao. Grazas, Fátima, e grazas, Adrián, por esa demostración que nos acaban de facer aí en directo. Que pasada. Efectivamente, Jesús, acabamos de ver como en segundos, con ese aparato, pois pode o ladrón saber se tes dentro do coche
un dispositivo electrónico e roubalo, non? Hai que ter moito cuidado, sobre todo o que dicía él, non? Non deixar o móvil, nin unha tablet, ni nada no coche, porque é un perigo, non? Cada vez son máis sofisticados, como sempre pasa, non? Os delincuentes sempre van por diante sempre, en todo momento. Van un paso máis adiante, porque de feito, outro día que Adrián no plató tamén nos explicaba como poden interceptar os sinais dos mandos cos que abrimos o coche, replicalo e abrirnos eles o coche, é dicir, moito máis doado que cunha chave de toda a vida, non? Por iso, tamén as forzas de cooperación do Estado teñen que estar en formación constante, en formación continua para tamén poder avisar, digamos, a ciudadanía de cales son os novos riscos, porque efectivamente todos os sectores avanzan a nivel tecnolóxico, tamén o sector do roubo, por así decirlo. Co cal teñen que estar en constante formación e logo tamén comentar que o futuro vai a ser, e xa está sendo presente, abrir os coches cos móviles. De feito, agora hai moitas destas, digamos, empresas de alquiler de coches que ti para poder abrir o coche ves nun mapa onde están os coches de alquiler, digamos, aproximas o móvil e podes abrir o coche. Bueno, ese é o futuro. Esa doble verificación que temos para poder acceder a cuentas de correo electrónico, por exemplo, pois tamén o futuro vai a ser unha doble verificación para acceder ao coche. Onde teñen que estar moi previdos nas grandes cidades, porque estábamos vendo esos datos aí no vídeo. En Vigo teñen agora mesmo un problema, é, digamos, a cidade galega que concentra a maior cantidade de roubos, non? Sí, bueno, que é o que decía Hugo, é dicir, as forzas de seguridade teñen que estar sempre moi activas e teñen, porque eles, os delincuentes sempre van por diante, non? Entonces, a xente, pero ao final vai a ter razón un señor maior dali da miña aldea, non? Que decía que él, cando empezaron a vir as chaves, non? Decía que él non, que él, se non metía a chave no claro, é que o dicíamos que de broma, valía. pero é verdade, é dicir, escoitando outro día a Adrián e vendo este vídeo, claro, diz que a chave de toda a vida, se non a perdías, ninguén te intercepta sinal, non? Efectivamente. Madre mía, o que aprendemos aquí no termómetro, todos esa por protexer os nosos vehículos.